con berros como este. A comunidade educativa do CEIP Emilio de Navascués, de Outes, oponse á decisión da Consellería de Educación de pechar o centro para o vindeiro curso escolar. Unha decisión que ninguén agardaba e que mesmo os colleu por sorpresa, na véspera do inicio das vacacións. Visiblemente emocionada, a directora do colexio, Mercedes Cereijo, relatáballe ao resto de profesores, pais, familiares e veciños en xeral, que esta mañá acudiron en masa ao colexio, atendendo a chamada realizada pola AMPA, como foi o anuncio desa drástica decisión da xefatura territorial, abrindo as portas á fusión co outro colexio do concello, o CEIP de Serra de Outes. A la 1 da tarde comunicóuseme por teléfono. Tan sencillo a palabra foi como me comunicaban que o centro pechaba e que pasaríamos a, non sei xusta a terminoloxía do momento, pero pensando claramente que o centro pasaría ao CEIP da Serra, non? En resumen, que era o que me importaba era que o centro pechaban, non? Entonces, quisemos, no momento non nos vimos con ganas, ni con forza, ni nós, ni o alumnado, de seguir adiante co festival, que tamén tanta ilusión estaba posta nel. Dende a AMPA non entenden as razóns que levan a Consellería a tomar esta decisión sen previo aviso, máxime cando hai prevista unha matrícula dun 72 nenos para o curso que ven. Que todos os pais estamos moi afectados ca noticia, non esperábamos isto, despois de todo o que se traballou este ano no colegio, porque se cambiou a directiva, cambiou tanto a AMPA como do cole, estábamos traballando moi ilusionados para que os nenos tuveran as actividades e fixeran máis cousas. O sea, deronnos máis profesores, deronnos máis clases, máis material e máis todo, e agora, o día antes do fin de curso, avísannos de que xa non vamos poder estar máis aquí. Os nenos traballando todo ilusionados por un festival de fin de curso, e que agora non fagan nada porque non teñen ánimo de nada, porque os van botar do seu colegio, dos seus profesores, do seu entorno, de estar cos seus amigos. É que non hai dereito que nos fajan isto, non podemos permitir que nos pechen o colegio así sin máis. Tampouco entenden que dende o Concello se mire para outro lado e non se respalden as súas reivindicacións. No Ayuntamiento non nos apoyaron para nada, o sea que estaba cantado que eles o que queren é que se peche o colegio. Non hai un porqué, porque este colegio funciona perfectamente. A ideas non están os nenos parados, os nenos aprenden, os nenos están contentos. Eu creo que non merecíamos isto. A súa idea é seguir movilizándose ata conseguir que se anule esta medida que consideran inxusta. Pois de momento estamos chamando a todos os sitios, petando todas as portas, vamos a ir reclamar tanto a Consellería de Educación, volver ao Ayuntamiento a facer presión onde haba que facer. Dadevos de conta que isto foi todo moi repentino, estamos aínda en shock e non sabemos moi ben a quen recurrir. Estamos, pois eso, chamando a todos os que podamos, que nos podan dar ideas para poder conseguir que isto non se leve a cabo. Ademais dos escritos remitidos á Consellería demandando un cambio de postura na súa decisión, unha das primeiras accións a realizar foi a recollida de sinaturas de xeito presencial e tamén a través da plataforma change.org.